A tope, a tope. Nada, eu traía uns datos para falar das operacións, pero claro, antes dos datos, gustaríame volver a explicar, por se algunha persoa acaba de conectarse agora, esa diferencia que hai entre cirurxía estética e medicina estética. Non? A medicina estética, empezando por esta última, non ten cirurxía como tal, non ten esa necesidade de pasar polo quirófano, e ten unha recuperación curta. Busca mellorar a apariencia física e un exemplo dela sería, pois, esa aplicación de botox, de ácido hialurónico ou tratamentos láser. Non sei se tamén estaría considerada o que fan agora moitos homes cando poñen pelo, o de pechar a finca, pois eu creo que tamén entraría dentro destas, non? E despois a cirurxía estética... Me dices, estás rindo, Isabel, pero é que é verdade, é pechar a finca. Non, pero que... É igual, sigo. Imos falar cun, Imos falar cun agora. Vale, pois decidillo da miña parte. Está moi contento, ademais. Home, non é para menos. E a cirurxía estética é esa intervención en quirófano que conleva, pois é unha anestesia e unha recuperación que tamén conleva uns riscos, non? E unha vez que sabemos isto, imos xa poñer, imaxe cuns datos. Imos cos datos. Rito, que hai que rirse, home, que xa é bon. É que non se entender a xente. No noso país, en España, realízanse ao ano máis de 200.000 operacións cirúrxicas, que dá unha media de máis de 500 ao ano. O que diga, 500 ao día. E máis do 85% son mulleres e os homes corresponden a un 15%, aínda que esta porcentaxe, a pesar desa diferenza, está en aumento, esa dos homes. A seguinte, perfis da xente que se opera. O 90% das intervencións corresponde a xente que se atopa entre os 18 e os 60 anos. E o grupo máis numeroso é o dese intervalo que se atopa entre a xente que ten entre 30 e 44 anos, seguido dos que teñen entre 18 e 29, que a mí personalmente chama moita atención porque diste entre 18 e 29, que é cando estás na flor da vida, que é o que se soe chamar que decías facer estas intervencións. E as intervencións máis frecuentes, imos alá. Porque varían moito entre homes e mulleres. Entre as mulleres as máis frecuentes son o aumento de mama con implantes, temos tamén a liposucción e a elevación de mama. E nos homes temos a blefaroplastia, que... Sabe o que é, verdade? Sí, home. Ai, sí, porque eu non tiña nin idea. Como se nota que non ten ni 30 anos este home? Claro. Sí, é que cando xa tes amigas que pasan uns cantos anos, pois... Claro, imagino, non? E amigos, Claro, pois xusto, é o que reduce a cantidade de pel das pálpebras. E nos homes, seguido da blefaroplastia, que non é unha palabra moi fácil de pronunciar, está esa reducción de mama e tamén a rinoplastia. E imos xa cos prezos, que seguro que moita xente aquí no público ou incluso nas súas casas lles interesa, e é que, claro, depende moito da intervención e da súa complexidade. Por exemplo, que a liposucción pode ir de entre os 1.500 aos 11.000, dependendo do tamaño e do lugar. Despois tamén o lifting facial pode chegar ata os 10.000 e o aumento de mama estará entre os 4.500 ou os 7.500. Eu aquí imagino que influirá, pois, igual, o tamaño que queres poñer. A verdade é que aí non entendo, non me quero meter moito. O que sí que é importante é que non solamente hai que mirar o custo da operación en sí, hai que mirar o custo da saúde, que é o que estabades falando agora, porque cada unha destas operacións ten que estar supervisada por un médico. Claro. E xa rematamos coa medicina estética, que está gañando cada vez máis presenza na nosa sociedade. Segundo un estudio de Sigma 2, ata o 46% dos españois asegura terse realizado algún tipo de tratamento estético e outro 30% afirma que está pensando en facelo. Os tratamentos máis demandados son sobre todo os que melloran esa textura da pel e seguen tratamentos como o ácido hialurónico, os polinucleótidos e os exosomas. Que eu, a verdade é que é a primeira vez que o escoitaba cando me pasaba, dixo, mira, que estaba investigando, e a verdade é que non tiña moita idea.